Situada no municipio ourensán da Veiga, ás beiras do Encoro de Prada e baixo os cumes de Penatrevinca, a Praia dos Franceses consolidouse como un dos grandes referentes do turismo de interior en Galicia. Este areal fluvial destaca pola súa area fina, as súas augas tranquilas e un contorno natural privilexiado, ideal para o descanso, o baño e a práctica de deportes náuticos. Se un sitio ten unha bandeira azul de interior con estas praias únicas e exclusivas que estades vendo a 850 metros, temos un dos mellores ceos de España para ver as estrelas con ese centro astronómico, temos o pico máis alto de Galicia, tes o segundo grupo lagunar máis importante de España e tes encima a sorte de que o eclipse pasa polo teu territorio. Se tú vas ca tua familia a disfrutar da praia, se vas ca tua familia a disfrutar do ceo, se vas ca tua familia a disfrutar da montaña, tes que escoller a Veiga. En este caso, pues bueno, intentamos que todo o mundo ter ese turismo de calidade, ese turismo transversal, ese turismo de familia, que veña a pasar un bo rato agradable, que esté tranquilo, que esté todo limpio, que esté todo cuidado, para que a xente poda disfrutar dun entorno privilexiado. Ademais conta con bandeira azul. Sempre buscamos desde fai anos e era a prioridade, non? Buscar un turismo de calidade, un turismo no que a xente nos coñecera, pero porque recoñecera que as nosas praias estaban cuidadas e ese a bandeira azul, pues bueno, é un recoñecemento expreso de que isto é así, non? Cada vez ven xente de máis lonxe, non? Agora están empezando a vir ingleses, holandeses, alemanes, por ese plan perfecto, non? Por ese plan completo de que veñen 4, 7, 8, 10 días a ver a praia, a subir ao centro astronómico, a disfrutar do silencio, a disfrutar da fauna, da flora, dun encanto como este sitio que está tranquilo, non masificado e que permite que pases un día moi fermoso.